Hai tempo que o movimento normalizador, non as persoas que fan parte do movimento normalizador, mas sí que penso que o movimento normalizador ou as persoas en prol do galego, o conxunto das persoas en prol do galego andan un pouco deprimidas. E hai bastantes razóns para iso, non? Unha delas é que vamos notando pouco a pouco que as nosas crianzas, as crianzas galegas, van deixando de ter o galego como lingua ambiental ou como lingua habitual, non? E esa situación témola cada vez máis perto, notámola cada vez máis perto de nós, excepto en zonas moi agrarias, iso é o que se está tornando habitual hoxe en día no conxunto da Galiza. Por outro lado, tamén notamos, pouco a pouco, que o galego deixou de ser, digamos que o principal aglutinante das persoas progresistas, como era nos anos 80 e nos 90, para pasar a ter, a causa galega pasou a ter que concorrer con moitas outras causas, non? Digamos que agora temos que facer máis esforzos por encontrar o noso nicho de mercado, e hai outras causas tan importantes ou máis que o galego que tamén van interesando cada vez a máis xente nova. É o normal nunha sociedade democrática e nunha sociedade diversa como a que queremos construir. O anómalo sería que tivésemos que axir nunha sociedade homoxénea, non? Mas, de alguma maneira, o movimento normalizador ou as persoas preocupadas polo galego temos que identificar os problemas e a nosa responsabilidade e o noso desafío é tentar superalos, non? Tentar darlles unha solución. Como? Bom, eu penso que non hai fórmulas máxicas, non? Hai moitas fórmulas, mas ninguna delas é máxica. Mas, en cualquier caso, presinto que resistir, entre aspas, non vai ser, digamos así, no futuro a máis importante. Hai certas cousas, como por exemplo a loita contra a discriminación lingüística, a loita contra os preconceitos ou a defesa dos avanzos que xa tivemos no ámbito institucional, dos moitos avanzos que tivemos no ámbito institucional, que digamos que entrarían dentro do conceito de resistir, que eu non digo que non sexa importante, claro que é moi importante, mas ao mesmo tempo que facemos iso, tamén deben ir gañando importancia outros proxectos máis motivadores a longo prazo para os utentes do galego, non? Proxectos que nos devolvan, digamos así, a alegría de ir navegando neste barco da normalización lingüística. Bom, pois eu penso que dous deses proxectos máis motivadores a longo prazo, máis entusiasmantes, xa nasceron e xa hai moitas persoas a traballar neles, non? Son, por un lado, as escolas de ensino galego, a Semente, e por outro, un proxecto de diario impreso que se vai lanzar en 2019, que se chama o Diario Galego. O primeiro xa creou escolas de ensino infantil un pouco por todos os nosos núcleos urbanos, as escolas Semente, e xa están a traballar, as persoas que andan niso xa están a traballar na criación da primeira escola primaria, o cual vai ser un facto histórico, nunca tiña acontecido na Galiza que houbese unha escola de ensino primario, de ensino ambiental en galego, e para o segundo hai moitas persoas a traballar en conseguir 3.000 suscripcións para poder lanzalo en 2019, digamos que sería a base para poder realizar ese lanzamento. Bon, e por que falo destes proxectos? Que distinguen estes proxectos de outros, de moitos outros que ten habido a favor do galego e que ainda hai todos os anos, do meu ponto de vista? Bon, para xa son proxectos que teñen como obxectivo, digamos que o seu principal pro é que tentan xerar un espazo en que a lingua ambiental sexa o galego e que, por tanto, non nos sintamos tan abafados os utentes do galego. Mas eu teño outro pro que quería destacar aquí e que para iso teño que ollar para outros territorios, porque noutros territorios con linguas minoritarias e con linguas minorizadas, proxectos deste tipo, como de imprensa na lingua minoritaria ou de ensino ambiental na lingua minoritaria, foron, sen dúbida ninguna, sen ninguna sombra de dúbidas, os proxectos máis motivadores para o movimento normalizador ao longo das últimas décadas. Por exemplo, no País Vasco, hai moitos outros casos, non? Mas vou vos falar do País Vasco porque é o que temos máis perto e é un caso coñecido de recuperación de falantes nas últimas décadas. Bom, pois no País Vasco, quer a fundación de novas escolas, de novos centros de ensino para as icastolas, quer a defesa de un cabezallo en lingua vasca, que actualmente se chama Berría, mas que tivo outros nomes nos últimos anos, foron o verdadeiro corazón
da motivación lingüística desa comunidade de falantes de vascos. E provocaron, son proxectos populares, mas provocaron un verdadeiro entusiasmo popular para botalos a andar e para conseguir que permanecesen no tempo. No caso das Icastolas, aínda hoxe se xuntan centenas de millares de vascos en todas as vilas do País Vasco para arrecadar fundos para criar novos centros de ensino. E no caso da imprensa, no caso do Berría, nos momentos de máis dificultade, multiplicáronse dunha forma sorprendente para quen non desexaba que houvese un cabezallo en vasco, que era o número de leitores, que era o número de suscriptores. Aínda por cima, do meu ponto de vista, ali tiveron moita importancia estes dous proxectos, isto xa o digo como reintegracionista, porque foron moi importantes para criar unha consciencia de unidade entre todos os dialectos do vasco. E eu penso que estes proxectos que temos aquí, que están a nacer aquí, a Semente e o Diario Galego, tamén terán que ter un papel fundamental en criar unha consciencia de unidade coa comunidade galego-portuguesa no mundo, non? Conseguir facer que os galegos que agora mesmo non teñen tido moita oportunidade de estar en contacto con outras variedades, eses proxectos poden lles dar esa oportunidade. En definitivo, na Galiza chegamos moi tarde a eses proxectos entusiasmantes, non? Chegamos moi tarde a eses proxectos populares, 40 anos tarde, mas aínda estamos a tempo e eu animo as persoas a daren todo o seu apoio ás persoas que traballan e que están envolvidos neses proxectos máis ambiciosos que por enquanto non temos posto a andar.